Rubén.
Está bien. Te vas en dirección. Andrés Sández de Carbonilla Cero e viñamos a Arteixo o segundo ano desde que conocemos esta baixada. Gústanos moito o xeito tradicional das carrilanas e o trato que nos dan aquí desde o Concello, desde toda a organización e demais.
espectacular. Baixaremos todos os anos que poidamos e cada vez máis, xa como podedes ver, non somos poucas camisetas, somos moitas e cada vez máis. Intentamos medrar un pouquiño, darlle a isto algo de bombo que non sea solo rally e festas e tecno e botellóns, así de claro. Nada, por outra parte, ben, a baixada algo desperfecto ten porque podían acoidar un pouquiño os baches e así para que a xente non se lastime, pero non ten nada máis que organización de 10, vamos, de 10, todo moi ben. Volveremos po ano que ven, claro que sí, esperamos a fecha xa desde hoxe. As gracias, bueno, a todos os que nos axudaron a escudería con pouquiñas axudas de colaboracións que nos fan para poder ter as carrilanas que valen unhas cartos, aínda que pensedes que non, valen uns cartos e un mantenimiento, unha dedicación de tempos e horas que fai falta. A parte de eso, nada, viva Carbonilla Cero, viva Arteixo e as festas tradicionais e as rapazas guapas desta aldea.